Boas tardes, compañeros de Quenteta Música. Estamos aquí outra fin de semana máis de festival. Desta volta estamos en Monforte de Lemos, ao pé do Castillo de San Vicente. Estamos no Festival do Paradiso, un dos poucos festivais de balde que quedan nesta terra. Hoxe teremos a grupos como Rastreros, Os Tres Trebóns, Caimán do Río Tea, Esquizofrenia, Liviao de Marrauz, Orquesta Pantasma por aí animando. E bueno, pouco máis hai que decir. Comezamos. Están ahora mesmo probando Os Tres Trebóns e, bueno, estamos con Alex, un membro da organización, para que nos conte un poquinho como é o chollo de organizar este festival, que xa leva 3 edicións. Sí, esta é a terceira edición. E nada, o chollo é bastante grande, pero bueno, somos bastantes socios aquí en Monforte, somos máis de 250. E entre todos, pues vamos aportando os pequenos granitos de arena e pouco a pouco vamos facendo que crezca o festival. Aparte do festival, tedes outro tipo de iniciativas ou...? Sí, normalmente facemos concertos por Monforte, sobre todo facemos concertos, pero depois outro tipo de actividades culturales ou deportivas, de todo un pouco. Despois desto, tedes algo pensado ou...? Pois despois desto, pois buscar alternativas para financiar o festival e poder seguir crecendo. Que tal vai indo da financiación? Ben, moi ben. En 3 anos conseguimos que crecese o festival bastante e moi ben, para nós é todo un éxito. E o do cambio de ubicación, porque se non estaba, igual estou errado, antes non era no enfrente dos Escorapios. Sí, pero agora teníamos unha demanda moi alta de xente que quería acampar e decidimos ir a esta zona, que tamén está moi no centro, e ten un sitio para acampar, é moi amplia, e está moi chula, a verdade é que sí. Bueno, contádenos, que agardades para hoxe? Pois esperemos que o tempo acompañe e que se che isto e que a xente o pase moi ben. Home, poderíamos dicir que se agarda unha mellor resposta, xa que polo feito de que é de balde, o sea, que nestes tempos está bastante complicado. Temos un cartel moi bravú. A verdade que temos un cartelazo. A verdade é que sí. Temos os maiores exponentes do bravú e espero que funcione. Que isto xunto. Bueno, pois nada, deixárvos ali, este home terá que currar, que anda negro por aí a corretear. Nada, seguimos aquí, vémonos. Eu son chacuecos, eu son de Reverte, son de Carude, eu son de San Vicente. Dar pirivueltas é o mellor deporte. Neno, eu son de Monforte, todos. Eu son chacueco, eu son de Reverte, son de Carude, son de San Vicente. Dar pirivueltas é o mellor deporte. Neno, eu son de Monforte. Bonito, seguimos. Estamos aquí, hai que seguir quentando as voces. Boas tardes, estamos aquí no Festival do Paradiso. Estamos cos Rastreros, cun grupo emblemático do Bravú. Está aquí o Eléctrico, Mai Richie. Bueno, a primeira pregunta que lles quería facer era que outro fai 15 días foi o Revenidas, o 20 aniversario do Bravú, unha xuntanza de grupazos increíbles. Preguntarvos que tal foi a experiencia? Eu escollo como dindo público. Alégrame que me fagas esa pregunta. Eu creo que foi un error grandísimo que o PP ganara as eleccións en España. Pois para a semana vaise facer hai toda unha serie de eventos polo do Manifesto de Viana. Vos estabades ali no principio de todo, se mal non recordo, non? Se mal non me documentei, que daquelas era moi novo. Te acordaste? Desi. Yes, I am. Contádenos algo, vades participar? Imos participar. Alégrame que me fagas esa pregunta. Eu penso que Gallardón é un... Bueno, e agora que sou un tío que se documenta aí mogollón para isto das entrevistas, sabedes a lista de preguntas. Alá estive vendo unha entrevista de outro compañero, de Dani, no Castañazo de fai 2 anos, que era a primeira vez que vos xuntabades, ti decías que casi obligados por a chamada da organización e tal. El non dicía moito, el dicía a verdad. Bueno, daquela se dixo que iba a haber un disco... Nunca nos dedicamos á música, isto é un hobby, un pasatempo porque non nos aguantan na casa. Non vos queren ni ver. Claro, salimos e algo temos que facer, non aburrímonos por aí adiante, pero... Pero bueno, tiñades un disco e agora... Temos o disco. O disco.
É verdad. Hostia, que é un disco con mayúsculas porque levamos vivindo dil máis cos Pistols. E ímolo seguir exprimindo, xa che dixen antes. Mientras este disco funcione, non saca outro. É tontería sacar un. Sacas un pior e cagáchela. E con este... Ir tirando aí, polo menos. No, imos sacar outro disco, imos empezar a traballar agora no inverno para ver se o timos para o brao que ven. Vai ser harto complicado. Bueno, o brao que ven, a ver. Harto complicado, Eu penso que isto é para darnos ainda. porque timos unha vida moi jodidas entre permisos psiquiátricos e carcelarios, timos pouco tempo para xuntarnos. E vai ser difícil, pero vámoslo intentar. Pedimos ao señor juez que tenga piedade que nos dé máis permisos. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. E digo eu, que unha boa data para presentalo sería o castañazo do ano que ven, entón, se para o verano está, se non era mala. Pues, a ver... Tes influencia co Castañazo? No, pero curríseme si ahora, joder. Hostia, molaba, se te esa axuda, bota unha mao aí, Oh, encantado, que no ano este que vos fun a ver con diplomáticos, que lo era impresionante. Eu nunca os vira en directo, nada máis que escoitar a... A organización do Castañazo é un bon rapaz, ten sentido común, hai que facer Sí, sentido común a dolor, Xa para rematar, entonces, pa hoxe... Que? Oxe, primeiro vamos ver se cobramos. Antes de tocar. Hombre. Ni mal, pero eso nin as administracións funciona. Despois igual é complicado, Pues claro, despois non se sabe o que pasará. Hai Despois, veces que bueno, casi se temos que pagar pagan. Hostia, é jodido. Pero que che paguen antes de facer nada casi como un unicornio, eso non existe. Existe. Pois temos aí unhas cancións de misa que estuvamos ensaiando, así, A coro. Ximos tocar o de sempre, máis ou menos, o sea, o disco. O disco, algúns temas novos, outros que rescatamos máis antiguos, que había... E outros menos novos todavía. Claro, imos para atrás, nos imos para atrás. En vez de coller temas novos, collemos temas máis vellos e A ver se traémolos... funcionan igual que este. Claro, hostia, non é cuestión de desperdiciar nada, tal como está o país ahora mismo. Bueno, pois nada máis, macho. Aí quedades con un par de temas dos rastreros, conciertazo seguro que vai ser, así que espero que o disfrutedes. Dasme tabaco. Que era meu!
mías, tío! Fumador de tabaco. No, en serio, díxame unha... A chusta. A chusta. A chusta. Sí. Con el tabaco. Non me fagas salir de furgoneta, tía, por favor. Colito de café que levo nas venas. Veña, campeón. Dalle. A lei da botella. A lei da botella. Fumo sin filtro. A lei da botella. Fuma como queiras, pero ¿Que la los tira? filtros son... Va por ella. Vale, maestro. Boas tardes, seguimos aquí no Festival do Paradiso. Estamos agora co Liviao de Marrao, un grupo de chantada que se formou alá polo 2010, 2011 oficialmente, digamos, non? Aproximadamente. Bueno, primeiro imos preguntarlle por que tal o outro día nas Revenidas. Fai 15 días alá polo 20 aniversario do Bravú. Contádenos un pouco. Ben, moi ben, foi moi completo, con moitas bandas galegas, aprendemos moitísimo das bandas que vimos ali, un ambiente extraordinario, moita xente, e pasámoslo moi ben. Bueno, non sei, se pasamos todo ben, pasámoslo todo ben. Foi algo breve. Foi algo breve, pero bueno. Pero lo bueno si breve dos veces bueno. Bueno, sabemos que agora andades a xirar Bueno, estades a facer a nova xira do disco que tedes, Matanza e Filloa, que estaba aí. Se acabou o disco, así que... Bueno, contádenos un poquinho que tal está indo a xira, vamos. A xira, bueno, nós facemos concertos onde nos chaman, non? Bueno, se queres chamar xira, chamamos xira. Ben, fomos a bastantes sitios, este ano movémonos un poquinho máis cos outros anos, e con ganas de seguir facendo cousas e seguir indo por aí. Ver sitios novos, coñecer xente nova, e pasalo ben, que é o que nos gusta. Xa tedes un disco, tedes algo pensado para próximamente, digamos? Pois estamos agora xa tamén temos pensado, non, ao acabar esta festa que fixemos, o de por parroquias, temos pensado pois facer así unha especie de parón relax, que estamos moi ataviados últimamente, para poñernos xa co seguinte disco, que, bueno, en primicia igual se chama 20 canados de unto e aí lo dejo. Mi má, é a primeira vez que nos dan unha primicia, as outras foron censuradas, lembrate, Terbutalina vai por vos isto, Bueno, e para hoxe que? E para hoxe, pois, darlle tralla, non? Supoño, temos sobre 1 hora e cuarto para tocar ou así, entonces
En principio tocaremos temas do disco que temos ata ahora, a maioría. Supuestamente tocaremos algún que irá no seguinte disco. Algún novo. Algún. E nada máis, algunha versión que tocamos como sempre, darlle pa diante, non? É de facer a festa. É de facer a festa tope. Que non digan que o único tropical aquí que hai é na costa. No, por nada. Bueno, eu penso que con isto está listo. Despedímonos, agardamos que vos gusten, deixámosvos cun par de temas deles. Rock and roll. Detrás de un manigoto, comiendo un chorizo, fumando un carozo. Somos da Capela, ali entre Pontedeume e as Pontes Ferrol, por aí cerca. Si, é a primeira vez que vimos. Así, a locura. Xuntámonos uns poucos e viñamos para aquí, a ver que tal. É que tedes pensado para esta noite? Bebe, pinta de puta madre. Bueno, estamos aquí cos pioneros da acampada do Festival do Paradiso. Que? Como andamos? Andamos ben, viñamos a tempo, que empeza cedo hoxe este. Viñamos a lo loco nun 205 de 28 anos con 4 marchas, non máis. Sí, eso... Chegamos de milagro. Licor café e veña pa diante. Beber e pasalo ben. No, creo que ben. Ahora, atentos que o máis bonito da canción é o la que ve a continuación. La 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 la. Un crime, un crime, un crime. Hey! Un crime, un crime, un crime. O partido que goberna este país de toda su oposición parlamentaria, as patronais, os sindicatos, todos contribúen ao noso fracaso. Y de un crime,
dicen que o la la desta canción era o máis bonito, É un crime, é un crime, é un crime, desde a súa poltrona prometeron solución para todos os problemas desta nación. Para o misterio e humillación foi o que obtivemos, só unha casualidade poderá desatar unha reacción. É un crime, é un crime, é un crime, la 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 la. Despois rematamos a quedades cos tres trebóns. Salta Lofiña! Escaparos.
Que tal? Hola. Moi boas tardes. Que tal? Toma unha pastilla. Toma unha pastilla, abuelo. Número 7, silencio. Sí, abuelo. Bueno, unha honra. Mira, veña para aquí. Número 18. Que tal? Estamos entrevistando a XZ Música. Que lle parece este grupo, este festival, esta cidade? É do seu gusto? Eu da cidade non podo falar mal porque son nativo, entón estamos aí. Do grupo xa teño aí algo que dicir, hai dúbidas. E o festivalazo, joder. Festivalazo, efectivamente. Moitas gracias. Desde aquí cortamos a transmisión. Bueno, nada, son 20 anos de Bravú. Como vedes, somos uns chavales jóvenes que estamos aquí. 20 anos 20 anos despois seguimos con toda a enerxía do mundo, con toda a ansia de romper as cabeciñas da xente. Si, bueno, fala de vos que estou chupando moita cámara. Que últimamente estou adscrito. Sí, señora, que Z Música 3 traballos, esa é xente nova. Aquí todo o mundo ten 20 anos dúas veces, excepto dous rapaces novos que están aquí en plena oferta. Por sexa que, por favor, rapazas, Cristina. Levamos 20 anos facendo Bravú e máis outros 20 anos vamos botarse, Dios lo quere, me cagan Dios, viva Monforte. Aquí estamos, por favor, fálate, Martiño, estamos moi vistos. Este triunvirato está moi visto. Que é Bravú? Que é Bravú? Que é Bravú para ti? Se eu tiña 10 anos cando fui a rollo ese, non? Que? Claro, pero mira. Tua mai que opina que toques con nós? Uf, mi nai non sabe nada, ese non. Ponse brava, ponse Bravú. Veña. Efectivamente, sí. Bueno, facer unha pregunta seria. Veña, unha pregunta. Comunicación. Eu que me estuve informando despois de ver aí unhas entrevistas, ali polo 2012 decíades algo de sacar un disco. Según palabras do señor Fran Amil, non físico, pero vai estar aí. Entón, Como vai o chollo? Vai haber disco de Tres Trebóns antes de 15 ones. O que ven xa son 3 vidas de músico. Máis menos. Bueno, pa hoxe No, quero decir, xa estamos preparando o disco. En 3 ou 4 ensaios máis gravamos un disco. O que pasa é que ensaiamos cada 6 meses. Isto podes cortalo. Pero sí, certamente agora temos ganas de facer un disco. Agora si temos tamén o tempo e as necesidades. Se alguén ten algunha canción por aí original, algunha letra, nos lo pode mandar a trestrebons.com. Que máis podíamos falar? Do disco, falamos un pouco do festival. Esa era boa. É un placer estar aquí en Monforte. Un saúdo para Monforte, un saúdo para a xente de Monforte. Nada, ver que é unha xente espectacular, maravillosa, xente que lle gusta moito a festa. Hasta logo. Xente que vai bailar, vai brincar, xente que vai estar vendo a este chaval tocar o saxo. Que? Como ves a noite? Promete? Bueno, xa veremos. Moi ben. Moi ben, vale. A ver, andamos como camiño, como dices. Estamos contentísimos de estar aquí ao lado da estación do tren. Ve un convoio de gando ido do centro de algún lugar e descargounos aquí, pero aparte de náufragos do paradiso, pois sentímonos honrados de estar aquí en Monforte, desde logo, e un lugar tan lonxe da nosa casa e chegamos tan lonxe, de verdade. Parece mentira, As terras dos Pereiro. Ollo, cuidado, esas son palabras maiores. Palabras maiores. Este señor tocou nos rozadores de Santa María de Viso. Podes contar algo desa experiencia dese grupo de Josito Pereiro, da súa aldea fantástica? Foi brutal. Da súa aldea fantástica nunca me convidaron. Sí, efectivamente, estivemos un día arrozando beira dos Cons. Pero o coro de rozadores da Cristiña de Viso estivo moi ben, sí. Chegamos a incluir algún tema na revista Bravú. Foi unha temporada moi interesante. Pereiro, como sempre, demostrando elegancia, poderío, era claro, era un factotum de todo o que xera en torno ao Bravú. Ollo, rapaces novos, Pereiro foi un cantante, un histórico punky da Coruña que cantaba nun grupo que chamaba Radio Océano anos 80 e cantaba cha-cha, terra-cha, cha-cha, terra-cha e como vento, non sei que, dun lamento. Pois eso cantaban nos anos 80 na Coruña o irmão do señor Lois Pereiro, que se chama Josito Pereiro, un punky de toda a vida e agora un gran xornalista.
para unha aclaración, porque non todos son coñecementos. Aquí hai que aclarar moitas cosas, porque estamos en Monforte e estamos na terra do Espereiro, efectivamente. Acaba de loar a figura de Don Josito. Pero que Lois, pois todos sabedes que o poeta punky por antonomasia ou configurado como, bueno, nomeado. Ese sí que es el poeta funky. Ainda hai cinta. Y funky, poeta funky. Parece mentira que fan cintas longuísimas agora, Sí, bueno. Reveles un rollo. Reveles un rollo en Monforte. Bueno, queríamos despedir o programa, non sin antes lembrarnos de entrevistador. Queríamos saudar o entrevistador. Moitas gracias por cedernos o micrófono. Foi un placer arrebatarlle o micrófono e facerlle noso traballo. Logo arreglamos, porque isto non se fai gratis. Vamos a deixaros con Martiño. Primeiro Porto Mariñe, despois Castrelo de Miño, despois Concollas e Crova, vertedoiro do Portiño, e beber na Coruña, que bonito din que é, Chapapo de Durquiola, e o cheiro ben beber, non me... Pontevedra, a Ferrera, vem de Cheira, Pontevedra, a Ferrera. Pontevedra, boa vila, donde beberá quen pasa, aquí deixan o cheiro, e outros levan na pasta, nin leite nin peixe, onde está o noso delito, na fisterra da Europa, o saltito, saltolito, Robert! Pontevedra, a Ferrera, vem de Cheira, Pontevedra, a Ferrera. Martiño de Bandeira,
Teiro, ai, Teiro. E ademais ten bo tipo. Verbe, verbe, verbe. O Porto de Vigo, o Porto de Vigo, en o océano todo atrás. Eu vou para Porto de Vigo, avante todo na máquina, ten que se perder a bitácora, esto vence además. Eu vou para Porto de Vigo. Verbe, verbe, verbe. Vou fundir o Quiñones, ambecios na Ribeira, onde Bouzas atates, terra de vinto da terra. Hai por todo colada, noite larga do berber, o tempo e a mare non ardan por ninguén. Berbe, berbe, berbe. Antwerpe, capetón, capetón, Antwerpe, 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 capetón, capetón, Antwerpe, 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 capetón, capetón, Antwerpe, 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 capetón, capetón, Antwerpe. Verbe, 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 verbe. Prova superada, chegou o Océano Atlántico, as ribeiras de San Vicente. Boas tardes, estamos aquí en Monforte, na outra punta da Galicia tropical e, bueno, hoxe pola noite temos aquí o Festival do Paradiso. Estamos cun dos grupos, digamos, debutantes. Non, está bendito. Moi bendito, verdad? Sí. Estamos con Esquizofrenia. Bueno, vamos a preguntarlle así un pouquiño como grupo Nobel que son. Nobel non, reaparecido, non é o tema. Reencarnado ou renacido, algo así, sí. Bueno, que nos conte un pouquiño de onde veñen, como saliu o nome. Bueno, a historia do grupo é que fai 5 anos se formara o grupo este con outras, bueno, máis ou menos casi os mesmos. Demos un concerto, gravamos unha maqueta e xa non fixemos nada máis. E agora retomamos este ano con outra xente, un pouco, en plan, cambiando algún dos membros e tal. Son novo. Aquí este é o novo e ese é o segundo novo. Yo estoy en prueba. Tarde becario, anda fino aí, Está en período de prueba. Vamos a echar ya mañana. Bueno, contádenos un pouco. Este é o voso primeiro festival neste ano, despois da reencarnación, digamos. Tocache de Seica antes con Millo no Zoco. Sí, fixemos o debut no Pazoco aquí en Monforte con Millo, que son colegas nosos tal, e pensamos tamén seguir facendo concertos con eles aí por Galicia tal, máis adiante, e por onde nos deixen tocar, basicamente. Moi guai, moi guai. Respondeu... Pouco locura o concierto. Pouco locura. Sí, no Zoco todo case se nos estropean aí uns altavoces e tal, se nos caen o chan, moi, a xente desfasou moito. Sí. Salín algo por aí. Pero bueno, do pogo gigante ese que había no medio. Sí. Bueno, contádenos un pouquiño. Para hoxe, que podemos agardar de vos? Punk, cañero, a saco. Imos a sair e tocar unha canción detrás de outra toda hostia e deixar a xente despeinada. Tedes algo preparado? O sea, vemos que tiñades as maquetas de antes, do 2009, agora que volvestedes a xuntar, tedes algo preparado? Pois temos grabado xa case un disco, faltanos aí preparar unha canción, e xa, a ver, po mes que ven ou por aí, xa empezaredes a gravar? Bueno, a terminalo xa. Terminalo, grabado xa está, e para cando estará, digamos, que sai ao mercado? A ver, finais deste mes ou pouco mes que comezos do seguinte, máis ou menos, sabes? E logo xira de presentación ou... Que as cousas, sabes? E que, como cada un é dun pai e dunha nai, sabes? Hai que xuntar moito que pensar aquí. Bueno, aparte do disco, tedes algún concerto máis
previsto, algo así que se poida... Vamos sobre a marcha, o día a día, sabes? Abertos a posibilidades. Abertos a calquer contratación. Que nos quera chamar, que nos avise que nos vamos. Penso que nada máis, agora agardar polo espectáculo que nos den pola noite, que os disfrutedes, e a ver se vos gustan, xa sabedes, en canto empecen a xirar por aí a repetir. Vale? Vémonos pois. Mañana de resaca habrá sido como un sueño. No hace falta que hablemos, tú ya sabes lo que quiero. Mañana será resaca y habrá sido solo un sueño. Y no te volveré a ver más desde que me veas marchar. En la soledad te recordaré cuando me ponga a pensar en las miradas. Ponte loco como Marroco. Ponte
loco. Ponte loco, ponte loco. La guerra ya se acaba y no toque los coños. La guerra ya se acaba y no toque los coños. Paradiso, paradiso. Tócame esos días sin permiso. Paradiso, paradiso. Tócame esos días sin permiso. Que se joda concello y a policía local. Que se joda dereita, que se joda patronal. Paradiso, paradiso. Mateo Díaz sin permiso. Paradiso, paradiso. Mateo Díaz sin permiso. Una festa criminal que remata patronal. Una festa criminal que remata patronal. Menudo campanón, macho. ¿Queda birra? Qué baixón, tío. No te mates, no queda nada, non hai licor café, non hai birra, non hai nada, tío. Saca setas. Non hai setas, tío. Non hai setas, tío. Que facemos? Chavales, vamos aos conciertos. Que hora é? Que pereza. Que día é? Navidad. Boas tardes, compañeiros. Estamos aquí noutra aventura de GZ Música. Este fin de semana tócanos estar no Festival do Castro. Hoy... A remetar rapidinho, como decía o bo si breve. Dos veces bo. É que ando máis espeso que a hostia, o Cairo este. Eso dijo ella. Hoxe temos un día totalmente de Galicia tropical. Isto non só pasa na costa. Temos calor e moitos cairos. Esto córtalo logo, parce. Iba a dar un parte do tempo, Pemán de fondo. Hace el parte de tiempo y luego dice los grupos que están. Hola, son Santiago Pemán. Marusía, Forte, Marusía. A ver, facémolo outra vez. Grabando. Es uns pioneros, casi, Va a ver, dicir que son os primeiros en chegar. Exacto. Vale. Bueno, estamos... Pero non me saque, non era que non salía. Se fala, sales. Non falo. Vale. Facemos voz en off, joder. Que iba... No, que... Hostia, corta, que xa non sei que lle iba a preguntar. Grabando. Boas tardes, compañeros de GZ Música. Este fin de semana estamos no Festival do Paradiso aquí en Monforte de Lemos. Esta outra parte da Galicia tropical. Moscas por todos lados. Grabando. O gran líder para os amigos. Boas tardes, estamos aquí con Rastreros, con o eléctrico e máis con Richie. Bueno, primeiro preguntarlle se...
Para, que quedei co eléctrico aí. Esa pregunta seina, esa seina. Podo responder? Sí? Hostia. Grava aí, grava aí. Grava aí que vai para o futuro. Joder, que viña. Non, yo de milagro, carallo. Fixeron falta mi. Non, te cara de moi amistoso de atrás, está... Que ten un cartel realmente apetecible. Isto de realmente... É moito máis que apetecible. Temos os rastreros, temos Caimán do Río Tema, do Río Tema. Listo. Están no xantar de Viana, e imos estar nós tamén. Para aí, que xa non sei que preguntar. Estamos no Festival do Paradiso, un dos poucos festivais de balde que quedan nesta terra nestes momentos. E teremos este día rastreros, teremos os Joder, que desastre. Sabes o que pasou ao Gallardón? Conta. Foi comer á casa dos pais e dixo a mai: se chego a saber que iba a ser así de su normal, abortaba. Dixo, carallo, hai que facer unha lei contra o aborto. Decía yo pai que ben franquista era, que lle tiña medo o fillo. Pode ser. Así que todo isto así non salimos logo por aí.